Estalle regalando 34 millóns de euros a unha minoría para quitarlle a maioría sanidade, educación, servizos públicos e recursos, porque os impostos son os que financian esos servizos públicos. E claro, como hai que compensar este agasallo ou máis ricos, pois que decide o señor Rueda? Subirlle a factura do lixo e da auga a miles de familias neste país. Así é como goberna o Partido Popular. E que o ano que ven vai ser un ano moi duro. E vostede ven aquí con uns orzamentos que son un bluff insolidario e insolvente. Señor Rueda, retire estos orzamentos e teña ben negociar nesta Cámara unhas contas públicas para a maioría. E os galegos e galegas non poden estar pendentes dun goberno que cree que con propaganda e con publicidade se solucionan os problemas deste país. É demasiado serio o que está pasando, señor Rueda. Gracias, señora Pontón.